O Tribunal Superior de Xustiza de Galicia rexeita a medida cautelarísima para deter os vertidos de Sanfins. As confrarías de Portosín e Noia, xunto cos concellos, presentaron un contencioso para paralizar estes vertidos. As accións contra os vertidos das augas residuais das minas de Sanfins á ría de Muros e Noia non deixan de sucederse. O Tribunal Superior de Xustiza de Galicia ven de emitir un auto no que rexeita a petición da Fundación Montescola para adoptar unha medida cautelarísima para suspender a autorización destes vertidos feita por Augas de Galicia en febreiro. Unha vía que se pecha para os defensores da paralización do vertido de augas das minas á ría. Os ecologistas cautelarmente pediron a paralización da utilización do vertido, non lle aceptaron, pero nós temos os concellos, tanto de Noia como os cofradías de Portosín e Noia, e o Concello da Serra tamén temos un contencioso para cautelarmente que non haxa esa utilización do vertido, non? Porque senón sería a ruína de toda a comarca, porque eso, 1.000.000 de metros cúbicos de metales pesados, botalos á ría, non cabe ninguna cabeza, non? Aí há intereses, e ves un juez ou unha jueza o paraliza cautelarmente, nós temos informes que non hai garantías medioambientales para quitar esa agua contaminada, non? Que sinala que se un xuiz non paraliza este vertido, haberá consecuencias moi negativas para a ría. Vai ser a ruína e pois a tarde. Eu sempre digo, ojalá que haxa xusticia, senón vai se ver quen tiña, nós somos as vítimas, quen tiña razón, e despois a tarde, e despois a ver quen é responsable desta catástrofe medioambiental terrible, e ojalá que non suceda, non? Suceso que, como recorda Cruz, afectaría a miles de persoas na comarca de Muros e Noia. Non colle ninguna cabeza, non? Porque aquí somos 1.700 mariscadores directos xa. Despois os pescadores, que hai 2.000, e despois indirectamente 30.000 persoas, non? E a mina dá 12 postos de traballo. Pregúntalle calquera, é fácil de elixir, non? 12 postos de traballo, con miles e miles de postos de traballo que os mariscadores non contaminan, todas as minas contaminan unhas máis que outras, pero contaminan porque eu xa fun 2 veces aí, así non invito tamén ao señor Rueda e a señora conselleira Rosa Quintana que vayan ali e que vexan o desastre medioambiental que hai ali, porque ali todo o contorno está contaminado. E máis as balsas, hai ali lodos que se collen ca man. Que sinala tamén que as presas están agretadas polo que se teñen producido filtracións contaminantes á ría. Como pase algo, a ver despois quen é o responsable. Agora, o sector está á espera de coñecer a resolución do xuízo contencioso presentado polas confrarías noiesa e de Portosín e os concellos. Non sabemos, nós sei que o abogado o puxo agora, o contencioso administrativo cautelar, para que non autoricen ese vertido, teremos que esperar, non sei canto, se un mes, se 2, non sei exactamente, pero nós o temos presentado a Cofradía de Noia, Portosín, o Concello de Outes e o Concello de Noia. Cruz apunta que confía na xustiza para deter esta acción que, segundo afirma, afectaría ao medio ambiente e aos miles de postos de traballo vinculados ao mar en Muros e Noia. É o único que penso que nos queda, non? Porque xa a Xunta non corrixe este error grandísimo que corregir é de sabios, sabrán eles por que non corrixen, porque nós somos vítimas, hai aquí familias con deudas e fillos pequenos que, se isto vai a ruína, quizás a máis importante en berberecho do mundo, a ría de Muros Noia, a ver despois o que pasa. Se eles estuveran na nosa situación como vítimas, pois a ver se lle parecería ben, non? Nós somos mariscadores e mariscadoras que queremos traballar, pero vemos unha impotencia bastante grande e ves a xusticia fai xusticia.